perdoad a demora. Pero non podemos chegar antes, hai tanto tráfico. Eu son o responsable da área de cultura. Eu a responsable da área de educación. Eu chámome Pepe. Eu non, eu chámome Antonia. Toña para os amigos, ou sexa, para todos vos. Ides asistir a unha representación de teatro. Pero non dun teatro calquera, de teatro noso, ou sexa, de teatro galego. Teatro galego é o que se fai aquí. O que se fai aquí en lingua galega. Un supoñer, esta mesma obra de teatro representada en Londres, en inglés, sería teatro galego? A verdadeira pregunta debería ser, sería teatro? Eu francamente creo que o teatro é outra cousa. Este é un tema apaixonante ao que non imos entrarlle hoxe. Hoxe o que imos é asistir a primeira das moitas actividades programadas para a Consellería de Cultura! E fora de educación. Dentro do programa titulado hai outras alternativas ademais de manifestarse. E non é que queiramos quitarvos o vosso dereito a expresarvos. Nós non temos nada en contra da liberdade de expresión. Cada quen que faga o que lle pete, sempre que sexa boa e se faga coa debida moderación. Pero hai outras formas de divertirse, e unha delas é o teatro. Sobre todo cando é bo. E o de hoxe é bo! Ainda que co teatro galego pode pasar calquera cousa. O que si sabemos de certo é que, aínda que a historia é tráxica, a representación non o é. É para descarallarse coa risa. Trata sobre unha parella que ven de mercar unha dosada con xardín e nunha destas decátase de que está infestado por unha praga de caracois. E para máis inri, un dos propietarios, cando a praga vende de acabar co camello que lle regalou a súa nai, vende o prazo de hipoteca e non ten con que pagar. Unha hipoteca, é de supoñer que os saberedes, é un préstamo. Moitas das familias que se dispoñen a mercar unha vivenda non teñen diñeiro de abondo para pagar a totalidade do seu prezo e recurren aos préstamos hipotecarios que conceden as entidades financeiras. Cando os conceden, entidades financeiras son os bancos e xeixas de aforro, que son os que maioritariamente financian as hipotecas. Trátase dunha obra dunha soa personaxe, na que, de alguna forma, estamos todos identificados. Uns máis que outros. Eu, por exemplo, non me sinto para nada identificada coa tese desta obra. A min, os caracoliños encántanme. E coa hipoteca que teño, vaime que nindiola. Agora xa sen máis e con todos vos, pasamos á primeira das actividades programadas pola Consellería de Cultura. E pola de educación. E pola de educación. Dentro do programa titulado Hai outras alternativas, ademais. Dase ou pechase no Gallás. Coa compañía... agora non me lembro do nome. Coa obra do noso grandísimo dramaturgo Salvador García Bolaño. Co nome de... non sei que Euribor de Dios. Deus. Deus, que vos preste. A nós tendes que nos disculpar, pero nuns minutiños comeza no multiusos o concerto de... Dover! E temos que estar ali. Por certo, lembramos que a entrada para o concerto é tamén de balde. Así que, polo mesmo prezo, podedes escoller teatro galego ou rock do mellor. Levo prácticamente 4 horas, 25 minutos e 32 segundos dándolle voltas ás poderosas razóns que de seguro tivo vostede para facer o que fixo e non acertame explicar cal das moitas que barallo puido ser a súa. Por que? Por que o que? O de maldicir as ervas. A vostede fañe chiste. Iso non é o que importa agora, senón porque non llo fan a vostede. Miras, vistas así, con figura de céspede do noso xardín, semellan unhas ninguén, non si? Sabe que teñen instinto asasino? Nunca oíra semellante cousa. Pois téñeno. Este é un bar moi fértil, un microclima.
É tan fértil que xa era coñecido pola súa fertilidade en tempos dos romanos. Aquí dase de todo, e de que maneira? Mellor. Mellor! Non diga estupideces. Mellor para quen? Para que? Todo o mundo preocupado por uns caracóis cando o verdadeiro problema é a erva. Os caracóis poden acabar co verde, pero as gramíneas poden acabar contigo. Experimentou vostede algunha vez a sensación de que todo o xardín está en contra súa? As estrugas, os mosquitos, as espiñas da roseira, pero sobre todo ela. Ela quen? A erva, coño, de quen estamos a falar? Ou botas toda a túa vida cortando na erva, ou ves como unha selva espesa, semellante a amazónica, vai cercando as ventás da túa casa, as portas, as saídas do gas. Entón pensas, como pensaría calquera con posibles, en contratar a alguén. E daste de conta de que non hai, de que hoxe ninguén quere dobrar demais os piñazos, sacar uns extras destripando terróns. E daquela vas e propoches aos propietarios contratar a un sen papéis magrebí que o paga por 4 patacóns, como fan os madrileños, os cataláns, os franceses, e así de saúde están eles e máis os seus xardíns. Sabe o que é ir segando con maquinucho, rum, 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 e ir sentindo como a erva crece detrás, chaf, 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 rum, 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 chaf, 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 rum, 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 chaf, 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 rum, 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 chaf, chaf, chaf. E daquela, cando chegas ao fin do rego, a erva está máis crecida que cando comezaches a segar. E tens que volver a empezar outra vez, e así ata o infinito. Ata o infinito e máis alá. Non, meu amigo, aquí non. Aquí as cousas crecen con demasiada liberdade e os excesos non son bons. E menos este. 116 metros de hipoteca.